Antonio Rumbo. Marta é o presidente en este momento da Peña Cruceiro de Celas e está hoxe, sempre que vimos, lóxicamente, os pillamos a todos os da Peña traballando moito neste magosto, porque isto, Antonio, leva traballo. Home, leva moito traballo, ti ben ves a cantidade de xente que hai aquí involucrada. E iso que é cedo, Sí, exactamente, son as 7, mira a xente que xa asistiu, mira a xente que está traballando, a verdade que é unha cousa que lle gusta a xente, bueno, e nós tamén nos gusta facelo. Bueno, e vos dá tempo a comer algo? No, despois, ao final, despois vamos, hombre, algún sempre vai picando algo, pero bueno, despois, ao final nós comemos ao final. A ver, as castañas hai que ver se están no seu punto, o touciño haberá que ver se está no seu punto. Sí. No, alguén, sempre hai un probador, hai por aí algún probador, xa que xo probou o principio. Canto tempo vos leva máis ou menos, non digo só de preparar, senón de organizar todo, porque isto, ao mellor, os leva uns cantos días, semanas. A ver, nós desde hai 15 días sí que estamos, por exemplo, imagínate cortar todo isto, despois hai que traer a leña pa aquí, cargala, descargala, rompela. A ver, sí que che leva tempo. Pero bueno, xa estás acostumbrado porque é todos os anos, entonces, pois tampouco é unha cousa que valo facendo, non pasa nada. E a xente lle gusta moito isto dos números, máis de media tonelada de castaña, que se di moi pronto, non? A ver, xa hai moitos anos, xa é unha rutina, e a xente ben, bueno, hai que intentar facelas o que saian o mellor posible. A ver, sempre ha de haber algún fallo, pero bueno, hai que intentar facelas o mellor posible e que a xente marche contenta, que para iso se fan as festas. Non sei se haberá fallos, pero non vexo xente así moi enfadada, Todo o contrario, todo o contrario. Pois millor, eu de momento ainda ando ben por aí, porque claro, sempre traer moitas cousas, pero sempre che falta, que si un cuchillo, que si unha paleta, que si non sei que. Bueno, ando ben por aí, agora darei unha volta por aí a ver como vai a xente, a empezar a recoller un pouco as mesas e esas cousas. Bueno, as castañas, o touciño, que aquí tendes moitísima xente traballando a raxela. Claro, que ti mira a xente que hai máis de 30 personas aquí traballando, entendes? Que, a ver, xa é de todos os anos, vai vindo xente nova, algún vai desaparecendo. Este ano, bueno, o ano pasado xa desapareceu un que era Gregorio, que era médico daqui. Este ano se foi Abel, que axudounos sempre hasta que se puxo enfermo. Este ano tamén falleceu, bueno, son cousas... Sí, a ver, pero bueno, son cousas da edad, cousas da vida, bueno... E como vedes eso de que se vai incorporando xente nova? Se vai incorporando ou tendes que ir tirando dele? Bueno, hai que ir chamando a algún, hai no que ir chamando, pero bueno, a xente nunca che di que non, a xente aquí a verdade que a xente para colaborar é raro que hai xa un que che diga que non. Hombre, a ver, hai xente que está ocupada e non pode vir, claro, hai xente que está ocupada e non pode vir, pero despois a xente que llo dis non che pon problemas para vir a axudar. Sabe que, a ver, son 3 ou 4 horas que hoxe levamos aquí desde as 4 da tarde hasta as 10 ou 10 e pico, porque non é parar é recoller todo isto, claro. Entonces, pois, hostia, claro, levache un bon rato, pero bueno, hai que facelo. Bueno, e agora termina o ano, non sei, decías que, bueno, vos comedes despois, vos reunides, a propia peña e os veciños, os reunides a propia festa, como sempre, que tamén é merecedes. Sí, e nós pa o fin de semana seguinte facemos a festa, o magosto da peña. Particular. Sí. O que é pa nós, sí. A ver, pa nós poden vir, hai socios que traen invitados e eso, pero bueno, xa é unha cousa máis familiar, non? E necesitades máis socios, Antonio? Estades todos os que estades? No, aquí non se lle di a ningún socio que queira, non se lle di que non. Aquí é máis, este ano veu xente para esta zona a vivir e se fixeron socios e nós encantados, que isto, a ver, aquí collemos os que collemos, pero tampouco
tampouco pasa, non sobramos nadie, aquí acollemos a todo o mundo. No, e aparte se nota, sobre todo cando é unha festa, todo o mundo arrima a hombro, prácticamente todo o mundo que pode. Sí. E eso sabemos nós porque o temos visto moitos anos. Sí, Esas son anos. Home, claro, a ver, ti xa levas vido aquí moitísimos anos e ben ves que van cambiando caras, uns veñen, outros van, algún non pode vir algunha semana ou esa semana, pero non hai problema, non é dicir, aquí para que a xente che axude non tes problema ningún, a verdade que non tes, hostia, moi ben, a xente pórtase moi ben. Logo se note, por eso ven tanta xente ao Magosto de Celas. Antonio, deixámoste porque estás currando. Home, claro. Gracias, de verdad. Se non, vanme botar a bronca. Enhoraboa porque o tendes moi ben organizado, gracias. Gracias a vos, moitas gracias a vos por darlle voz a isto. Moi ben.